Pero agora sí que me escoitas. A mí faládeme con palabras, non me falas con palabras tan técnicas, sí. Mutea. Está guai. Sí, É un avance que comparado. acabamos de pasar ao século XXI. Agora escoitas. Hola, bos días, benvidos a este novo partido do filial celeste, o que lles vai ofrecer en directo Celta Media, neste caso, o que vai medir aquí no campo municipal de Barreiro, o Celta B co Clube Deportivo Boiro. Neste choque da 35ª xornada do grupo primeiro da segunda división B. Celta Media seguindo durante toda a temporada moi de preto
as evolucións dos valores do futuro do Real Club Celta. Cun filial que vende conseguir a súa 8ª victoria consecutiva a pasada semana fronte ao Coruxo no Vao, cun contundente 0-4, o que lle permitiu manter por terceira xornada consecutiva o primeiro posto da táboa clasificatoria, igualado a 77 puntos co Racing de Santander. Pero lembremos, coa golaverase particular a favor dos celestes, e ademais mantén 3 puntos de diferencia sobre a Cultural Leonesa, que é o terceiro clasificado. Quedan 4 xornadas para que finalice a competición e, sen dúbida, o obxectivo do equipo de Alejandro Menéndez é o telo título de campeón do seu grupo para chegar ao playoff de ascenso da segunda nesa extraordinaria primeira posición. Escoitamos a saída dos nosos xogadores, dos nosos protagonistas, o terreno de xogo de Barreiro. O Celta B, que recibe hoxe a visita do Club Deportivo Boiro, que non gaña un partido desde hai case 2 meses, cando venceu por 3-0 o Coruxo. Na pasada xornada empatou no seu campo sen goles ante o Club Deportivo Palencia. Na primeira volta no Municipal de Barraña, os célticos venceron por 1-4. Actualmente os boirenses ocupan posición de descenso con 35 puntos a 4 da salvación da categoría. Partido vital, pois, para o cadro adestrado por Freddy. O filial céltico non poderá contar hoxe pois co seu capitán, o ninganés Kevin, que baixa por acumulación de amonestacións. E contamos xa o que son os 11 titulares dos dous equipos. Comezamos polo do Boiro, con Pato, Axel, Juanpa, Pablo Crespo, Catú, Mateo, Marcos, Borja, Rubén Rivera, Romai e Cano. E por parte do Celta, de Alejandro Menéndez, Néstor Díaz en portería, Gus Medina, Ruller Riera, Diego Alende, Adrián Castellanos para a liña defensiva. No medio campo, Juan Mera, Borja Fernández, Gus Ledes e Juan Hernández. En a punta de ataque, como é habitual, os dous goleadores de equipo, Borja Iglesias e Ichan Calúa. Dirixe o partido o colexiado catalán Sauleda Torrent. Salvamos a o noso comentarista. Comezo o partido en Barreiro, a José Valtierra. José, moi bons días. Bons días, Víctor. Bueno, pois non pode ser mellor a situación para o equipo e non pode ser a situación mellor do que levamos visto nas últimas 8 xornadas. Sí, está claro que a situación do Celta é a situación ideal, a falta de 4 ou 5 xornadas. Un Celta que únicamente eu creo que a estas alturas debe estar psicolóxicamente moi forte, non ser humilde, non virse arriba, tratar os rivais con respeto, porque iso que lle vai levar as vitorias. No momento en que o Celta se considere líder, no momento en que o Celta se considere que todo está feito, Racing de Santander e Cultural Leonesa están moi preto e van a estar aí o acecho do que faga o noso Celta B. Por certo, no comezo tamén transmitir os nosos parabéns para un comentarista tamén dos partidos do filial nesta temporada aquí en Celta Media, para Pablo Hurtaza, o adestrador do equipo infantil B, que onte conseguía brillantemente ese torneo internacional en Dubai, na finalísima diante do Real Madrid, vencendo por 1-0
parabéns para él, parabéns para todo o equipo, para todos os xogadores, para toda a familia celeste que estivo ali presente nese torneo de Dubai. Comezamos con este partido no que o Celta imos ver se é capaz de resolvelo pola vía rápida como fixo nos últimos encontros na casa, ou precisamente pola situación do Boiro, pois quizáis teña que sofrir un poquinho máis o cadro de Alejandro Menéndez, sabendo que o Boiro está se xogando moitísimo na mañá de hoxe. Sabemos a primeira situación de saque de portería por parte de Néstor, situación típica de Celta en fase ofensiva, de saque de porteiro, moi basculados a unha banda, con Borja Iglesias buscando ese balón de cabeza, e agora vemos esta contra, roba moi ben o Boiro en medio campo, un cambio de orientación que Alende en principio non consegue despexar. Saca aí perfectamente Ruller Riera, o balón que chega a frontal de área, o disparo de Romai directamente ás mans despois de petar nun defensa do Celta, directamente ás mans do gardameta Néstor Díaz, que sacou xa en curto para que xogue Ruller Riera, toca ben para Juan Mera, que golazo que marcou Juan Mera no Bao a pasada xornada. Abrindo Borja Iglesias para Adrián Castellanos, este combina de primeira con Ichan Calúa quere deixar dentro da área para Juan Hernández, a recuperación do Celta, ese balón que trata de tocar de novo para Juan Hernández, o lanzamento deste, pero había fora de xogo, pero o pase de Juan Mera, había posición incorrecta de Juan Hernández, viña de fora xogo. Por certo, hai partidos na mañá de hoxe tamén da segunda división B, non son partidos de, digamos, do que son os primeiros postos da tabua, pero xoga Valladolid co Tudelano, tamén o Lealtad coa Ponferradina, partidos que están a xogar nesta mañá. Valladolid e Ponferradina si son aspirantes a esa cuarta praza que agora mesmo ocupa o Pontevedra, do que, como é habitual, está presente aquí en Barreiro o seu adestrador Luisito, porque o próximo rival do Pontevedra pois é o Club Deportivo Boiro. Primeiro saque de esquina do partido vai ser para Boiro. Ese balón que se vai o Curruncho, que vai sacar desde a esquina Mateo. Non é Borja o que está preparado para ese lanzamento desde a esquina, indicando xogada o xogador do Club Deportivo Boiro. O balón que vai sacar a defensa do Celta, pelota que vai chegar agora si a Mateo Mallorquín Mateo, que estivo no Somozas na temporada pasada. Pelota que recolle o gardameta Néstor Díaz, xogou aí en curto para Diego Alende, este vais a apoiar en Borja Fernández, que vais a recibir a liña defensiva. No apoio tamén con Ruller Riera. Borja Fernández abre banda esquerda para que xoga Adrián Castellanos. Este ten que tocar atrás pola presión alta de inicio de partido do Boiro. Sí, de momento que estamos vendo unha presión moi alta por parte do Boiro, pero como na primeira xogada que presionou, o Celta saiu fácil desa presión. Imos ver esta xogada do Boiro. Aí pola acción pola banda na que o centro chegaba por parte de Marcos, pero estivo ben atenta outra vez a defensa do Celta. Quen ia decir, non? Este arranque de partido non se esperaba co Boiro presionando moi arriba o Celta. Non, era o que dicíamos, que o problema que ten o Boiro que se presiona arriba, se o Celta rompe esa presión, que non é complicado que a rompa pola calidade técnica e situación táctica dos xogadores, en a que está costando sacar o balón agora desde atrás o Celta. O problema é que se o Celta rompe esa presión vai se plantar diante da portería de Pato Guillén con moita facilidade. E outro problema que ten é... Vamos ver esta xogada. 5 minutos da primeira parte en Barreiro, ofrecendo en directo Celta Media este choque entre o Celta B, o líder da competición, e o Club Deportivo Boiro. Non chega esa primeira oportunidade do Celta. Agora quen vai esa pelota é Borja Iglesias, o recorte do Pichichi, aí aguantando ben, moi ben, como sempre Borja Iglesias. Non hai que lle quite o balón. Finalmente o que recibe é a falta. Espectacular como é capaz de conservar balón en situacións complicadas Borja Iglesias de espaldas. Adrián Castellanos, que se apoya en Ichan Calúa, hai nova falta que vai sacar con rapidez Ichan Calúa, disando para Borja Fernández. Este xoga con Gus Ledes aguantando para Borja Fernández, xogando na frontal,
o Celta, ese balón despexado para que corra Rubén Rivera, o capi do Boiro. Dicía antes que o problema que se lle pode presentar o Boiro, que con esta situación de presión tan alta, o Celta está tendo moito ritmo de balón, está tendo moito ritmo de xogo, outra contra por parte do Celta. Adrián Castellanos, o centro de Adrián Castellanos, non hai rematador porque chega ben a defensa do Boiro. Pelexaba por esa pelota Rubén Rivera con Diego Allende quen enviou una directamente por la línea de banda, saque de banda para o filial celeste. Era a ver se podo rematar porque están a xogada, é un partido de ida e volta constantemente. Dicía que a capacidade física dos xogadores de Celta é moi grande, se demostrou en Coruso a semana pasada, como Coruso aguantou físicamente 40 minutos, é que é moi complicado manter esta situación de presión alta, de estar constantemente encima dos xogadores do Celta. A ver a capacidade física dos xogadores do Boiro, pero creo que neste momento o Celta físicamente demostrou que está por riba de todos os equipos da súa categoría. Entón, a partir aí do minuto 30-35 da primeira parte, aí cando os equipos baixan o pistón un pouco e cando o Celta empeza a aproveitar esa situación e cando chegan os goles. Aí foi precisamente no partido da pasada xornada no Vao, onde o Celta demostrou unha superioridade que é a que lle está levando a esa primeira posición e a que lle está levando a asinar esas 8 xornadas consecutivas con victoria. Claro, que é o que estamos vendo. O Celta B este ano ten un equipo técnicamente moi bo, tácticamente moi ben posicionado no campo por parte de Alejandro. Psicolóxicamente un equipo que está moi ben traballado, que saben o que están xogando, que saben ser humildes e saben traballar a todos e cada un dos partidos, pero teñen unha característica que igual non teñen o resto de equipos, que é a súa capacidade física, é dicir, o seu corpo lle permite manter un nivel de xogo superior ao do resto dos equipos da categoría. Pois hai saque de banda agora para o Clube Deportivo Boiro, saque que vai facer. Cuidado cos saques de banda, que normalmente o Boiro realiza saques de banda moi longos, vai meterse a balonaria, mira como se prepara o Boiro dentro de área, porque ese saque vai ser prácticamente un córner. Aí está Juanpa, o argentino, ex do Racing de Ferrol, colgando esa pelota dentro da área, pois tivo que enviala a Adrián Castellanos directamente pola liña de fondo, co que será o segundo saque de esquina do partido, os dous pro Boiro. E outra vez para esas accións a balón parado vai Borja. Vai ser o encargado deste lanzamento desde o Curruncho. Saben que é un xogador zurdo, Borja Iglesias tapando o primeiro pau para evitar un centro pechado. Outra vez intentan 2 para 2. O balón en curto para Rivera. Rubén Rivera que tocou aí con Borja. Borja vai facer o centro, saca Borja Fernández. O balón que fai ese recorte, que é disparo extraordinario de Juanpa. O longueiro da portería de Néstor Díaz. O argentino ex do Racing, Juanpa, mandou ese lanzamento, ese zapatazo coa perna esquerda, ese zurdazo, que a piques estivo, supoño o primeiro gol do partido. Dicíamos que comezo de partido que está facendo o Boiro, o cadro de Freddy. O Boiro sabe que se está xogando moito neste partido, nos partidos que quedan, e sabe que non pode baixar o nivel de intensidade contra este Celta. A situación de a ocasión do Boiro vendo unha situación de córner, onde o Celta non deixa ningún xogador fora de área tapando o segundo balón. E Juanpa, con unha posición moi clara, engancha un zurdazo impresionante. Sinceramente o Boiro é un equipo, José, que sorprende que estea, non sorprende quizás por a situación que está vivindo extradeportiva, sí. Pero sí, pola súa calidade deportiva sorprende que poda estar en posición de descenso. Eu recordo ver o Boiro contra a Leonesa, un partido impresionante, sí, por parte do Boiro, e facerlle un 2-0 a Leonesa nos 5 ou 6 primeiros minutos, e despois mesmo co Coruso que gañou 3-0. Non sei cal é a situación real dentro do vestuario, non sei a situación real dentro do club, pero que está claro que vamos ver esta situación. Situación que despexe hai en principio de Diego Allende, o balón que vai chegar de novo a banda, imos ver nesa posibilidade de gol para Cano. Cano fai o recorte dentro da área, o disparo e a chapou perfectamente ben colocado. Moi atento Néstor. Había fora de xogo. Sí, pero moi atento Néstor, porque era un balón que se lle presentou
de súpeto diante súa, con dos xogadores do Celta, dos do Boiro por diante. Dicíamos que non coñecemos cal a situación interna real do club, pero por calidade futbolística o Boiro debería estar moito máis arriba e non debería estar sufrindo nestes momentos a situación dun posible descenso como está sufrindo. Balón como sempre buscando a zona de Borja Iglesias e Juan Hernández. Pelota por la que pelexa Ichan Calúa, agora o salto de Rubén Rivera con Diego Alende, este balón que chega a Cano, trata de despexalo, o que hoxe ocupa ese lateral dereito pola sanción de Kevin e Agus Medina. Tamén un troco, outro troco na liña defensiva, a presencia de Adrián Castellanos no posto que normalmente ocupa Samu. Balón agora en profundidade para Borja Iglesias na lateral de área. Imos ver o que fai o Pichichi do Celta, o recorte do Compostelán, o disparo que pode chegar de Borja Iglesias, balón atrás que saca a defensa do Boiro para que o controle o seu capitán Rubén Rivera. Rubén Rivera toca atrás no apoio con Axel. Axel Alén, o hispano-francés de Santoña. Balón agora dentro da área, ollo a acción para o Boiro, porque esvarou o xogador do Boiro, porque realmente tiña moitísimo perigo e no último momento, cando ia chegar ata esa pelota Juanpa, outra vez Juanpa esvarou e perdeu desa boísima ocasión de novo para o Boiro. Juanpa que está traballando nesa banda con demasiada facilidade. Debería tapar esa situación o Celta B, porque ademais xa nos demostrou que é perigoso con ese tiro que lanzou o Longueiro. De feito está bastante enfadado Alejandro Menéndez co equipo, porque sí, a mí me queda dúbida de ver canto tempo é capaz de aguantar o Boiro este ritmo. Ademais nunha mañá de calor, entón a ver físicamente se o Boiro capaz de aguantar esta situación. De entrada, desde logo, está sorprendendo un equipo en posto de descenso directo que ya está pues plantando cara ao líder e de feito cunha excelente oportunidade con ese balón o Longueiro que mandou Juanpa nos primeiros minutos de partido. Saque de banda agora para o Celta que aínda non conseguiu pisar a área rival, algo que xa é noticia. Sí. Estamos máis acostumados a ver neste pequeno campo de Barreiro, de dimensións moi xustas. Estamos acostumados a ver os equipos contraer falta perigosa, agora que vai sacar Gusledes a favor do Celta. Dicía que estamos máis acostumados a ver equipos que se meten atrás, que intentan defender e sair as contras. O Boiro está sendo moi valente, está coas liñas moi adiantadas e está plantándolle cara a un Celta que lle está costando traballo facer o seu xogo. Pois hai falta sobre Juan Mera, falta que vai botar, como sempre, nas accións a balón parado, Gus Ledes, o portugués, que está preparado para ese lanzamento. Imos ver, xa sabemos que é a asignatura pendente que estáis do Celta B nesta temporada, estas accións a balón parado, conseguir rendebalizalas un poquinho máis. Polo posicionamento do corpo parece que vai ser un centro, non un tiro directo. Está indicando xogada Gus, aí a acción, buscaba o segundo pao a Borja Iglesias, pois non pudo ser. No, centro buscando o segundo pao, Borja Iglesias que en principio dá a impresión de que o que pretendía era cabecear ese balón atrás para que nunha segunda xogada un compañeiro rematase. Cumpriuse o primeiro cuarto de hora de partido no Municipal de Barreiro, Celta Media ofrecendo en directo este choque entre o Celta B e o Club Deportivo Boiro sen goles. Ata o momento en Barreiro, líder que non pode co Club Deportivo Boiro. Vemos un Freddy moi activo no banquillo do Boiro. Lembemos que no banquillo do Boiro hai pasado céltico, tanto Freddy como o seu segundo adestrador, antigos entrenadores de Celta B e de Celta Juvenil. Hai tamén xogadores, ¿no?, do equipo como Villado, Pablo Crespo. Hai 4 xogadores con pasado céltico. Soto. Son xogadores que pasaron polo Celta B, pola canteira do Celta.
Xogando aí Borja Iglesias, tocou Juanpa. E este, o que acolle o balón, Rubén Rivera, a Capi, polo lado Depor. Incluso chegou a debutar co primeiro equipo do Deportivo, un partido co Levante na temporada 2006-2007. Xa choveu, pero un xogador con moitísima calidade, un delantero de centro con moita calidade, que este ano solamente xogue titular en 13 ocasións e que leva 5 goles na súa conta particular, pero que é un xogador que sempre hai que ter moi en conta, que ten que estar moi vixiado porque dá moitas opcións, ademais os compañeros, tanto en xogo largo. Outra vez un saque de banda moi longo por parte do Boiro. Despexe de Juan Hernández, vai tratar de chegar aí Borja Iglesias, pero foi Catú quen enviou esa pelota fora. Sergio González, conhecido como Catú, o santiagués, o ex do Compostela, que tamén pasou pola canteira do Celta, estivo no filial celeste na campaña 2011-2012. Sei que a cantera do Celta é unha cantera moi prolífica, hai moitos xogadores en toda a segunda B que pasaron por esta canteira. A canteira que ten o día 1 de maio o seu equipo juvenil de División de Honor participa na Copa de Campeóns, os campeóns de grupo de juvenis de División de Honra, unha primeira eliminatoria que lle toca co Osasuna. Dame a impresión de, comentando ese tema, que a xente está confiada como cando nos tocou en Copa co Alavés. Falan de Osasuna como se fose un equipo inferior, pero temos que lembrar que Osasuna quedou primeiro de grupo por riba de Atleti de Bilbao de Real Sociedade, que non vai ser un partido fácil para o Celta. Quizás o que pasa nestes casos, bueno, que hai outros que teñen máis nome, non? E dá a sensación de que Osasuna, dentro do que había, podía ser do máis sincero, pero logo evidente, campeón do Grupo Vasco, con Atleti de Bilbao, con Real Sociedade, con Eibar, con moitos equipos, sobre todo. Evidentemente logo non é así, porque si é campeón do Grupo Vasco será por algo, non? E o día un veremos os 4 partidos de cuartos de final en Ribadumia e en Portonovo, e veremos a ver se o Celta é quen de chegar a esas semifinais no Couto en Ourense o día 3 ou a final o día 7 contra o equipo que corresponde. Xogando aí Juanpa, trata de marcharse, esa pelota que tocou en Juan Hernández, haberá saque de banda. Vexo moi pouca presencia hoxe por parte de Borja Fernández de momento no centro campo do Celta en funcións ofensivas. Aí hai córner, vai ser o terceiro córner. Terceiro saque de esquina pro Boiro, outra vez esa pelota que se marchou pola liña de fondo, e outra vez para estas accións a balón parado o que vai é Borja, que é o encargado destes lanzamentos desde o curruncho desas accións a balón parado. O árbitro que chama a atención dentro de área. Imagino que será un saque moi pechado porque teñen 3-4 xogadores metidos en área pequena, incluso un por diante de Néstor, o que lle está complicando a Roger Riera e a Borja Iglesias esas marcas. Aí está. Balón ao primeiro pau, sacou no balón. A defensa do Celta, esa pelota que... Pero ben despexado por parte dos xogadores do Celta, situámonos, colocámonos. Eles saben que Pato Guillén ten un saco moi longo, fíxate que atrás se sitúa a defensa do Celta no saque de Pato Guillén. Son sabedores desa fortaleza no saque do porteiro. Saque de banda, esta pelota que trata de recuperar o Celta por medio de Borja Fernández. Aí chega Borja Llebra, o chantadino, que o que trata de elevar esa pelota. Falta favorable outra vez o equipo de Freddy, esa falta que sinalou o colexiado catalán Sauleda Torrent. Pois ata o momento, nestes 20 minutos que levamos da primeira parte, 20 minutos de dominio do Clube Deportivo Boiro. De momento sí, de momento vimos un Boiro, o que decíamos antes, moi valente con ese dominio de balón. Mentalmente de momento moi fortes, sabedores de que se queren sacar resultado positivo teñen que seguir así con esta situación. Perigo. Ollo, a chegada de Rivera, tocou, chegou a peitear a pelota, pero non
pudo conectar con precisión co balón, que se marchou directamente pola liña de fondo. Habrá saque de porta para o Celta. Saque de porta de Néstor, que obrigan outra vez a sacar el longo, buscar outra vez esta zona de banquillos con Juan Hernández e con Borja Iglesias, e Chan moi cerca. Saque que realiza Néstor Díaz buscando na banda o salto de Juan Hernández, a pelota que vai rexeitada directamente ás posesións do gardameta do conxunto vigués. Vai sacar con rapidez apoiándose en Diego Allende, o pelotazo de Diego Allende para que trate de correr Borja Iglesias, balón que toca outra vez o Celta na recuperación, trata de facelo cadro vigués, pero vai durando pouco o balón o equipo de Alejandro Méndez. Agora pelotazo de Agus Medina para a carreira de Borja Iglesias, se vai a ver saque de banda. Non está permitindo o Boiro as saídas en contra por parte do Celta, que sabemos que o Celta é letal nesas saídas en contra, e aí o que se me está chamando a atención é que o Celta está buscando moito xogo directo, está intentando saltar as liñas, 2-3 liñas en xogo directo, buscando a Borja Iglesias, cando se non é un xogo habitual por parte do Celta. Vamos ver se Gusledes e Borja Fernández son quen de conseguir coller ese balón, ter ese balón, empezar a xogar ese balón con calma e tranquilidade, e ser quen de mover o Boiro do lado a outro para buscar eses ocos que sempre acaban aparecendo. Houbo falta de Romai, xogo perigoso, libre en directo, pois o que vai dispoñer agora Gusledes. Imagino que buscará o segundo pau pola acumulación de xogadores que ten o Celta naquela posición. Vai o lanzamento do Gusledes, esta vez penalti. Sí, houbo remate, polo menos esta vez sí houbo remate sobre a portería do Club Deportivo Boiro, pero sen precisión de Ichan Calúa, que chegou a tocar esa pelota por alto. Cal é o problema que podemos atopar no Boiro? O Boiro é o que decimos sempre, que o Celta ten un entero centro que leva 29 goles feitos durante toda a temporada, e que o Boiro ten o seu favor en toda a temporada eses 29 goles. Esa será probablemente o problema do Boiro, a facilidade que ten para encaixar, rapidez no saque de falta. Imos ver ese balón colgado outra vez para Rivera, paradón de Néstor Díaz a ese cabezazo con moitísima intención de Rubén Rivera. Sí, pero hai un centro con exterior moi bo por parte de Romai, un centro con exterior que lle cae a Rubén Rivera moi ben para rematar, e Néstor moi atento. Cuarto córner a favor do Boiro. Cuarto saque de esquina, cuarto saque desde o Curruncho para o cadro de Freddy. Como sempre, Juanpa por aí presente. Que xa decíamos, se alguén pensaba que o partido ia ser Perigo, cómodo, gol de Rubén Rivera. De Rubén Rivera. Gol do Boiro, estaba avisando o Boiro. Tivo moitísimas posibilidades de gol o cadro de Freddy e chega neste minuto 24 o primeiro tanto do partido. Adiántase o Club Deportivo Boiro, dando a sorpresa en Barreiro. Marca Rubén Rivera, o exxogador, dicíamos, do Depor, pero tamén do Coruxo, que marca en Barreiro e que pon os 24 minutos o 0-1 no marcador. Sí, vemos sorpresa en canto a resultado, pero non sorpresa en canto a que está sucedendo no terreo de xogo. É realmente o Boiro que está levando o peso do partido, e é realmente o Boiro que estaba tendo as ocasións máis claras de gol. Córner moi ben lanzado, segundo pau, Rubén Rivera, un erro de marcaxe por parte dos xogadores do Celta que non están atentos a esa situación. E agora toca remontar a ese con este gol. O Celta se tranquiliza, os que son capaces de conseguir facer o seu xogo interior para acabar por fora. Ollo agora a acción de Agus Medina, pelota, chegou aí a Ichan Calúa e a opción de gol por parte do Celta. Vamos ver agora como se posiciona o Boiro, a ver se o Boiro segue con este ritmo de partido, segue con este posicionamento, ou se Freddy, o Boiro, o Freddy meten o equipo un poquinho máis atrás para defender. A mí me da impresión que non, que van a seguir con esta situación, porque saben que de momento lle está dando moi bo rendemento, moi bo resultado. Se estaba a punto de decirlo de que pouco dura la alegría en casa del pobre, con esa situación
moi boa por parte Bueno, de Ichan, pero pero o certo é que non entrou. é a primeira opción de gol do Sí, Celta sí, no partido, hasta o minuto 26, sí, o cal non é moi normal, que o Celta sempre ten ocasións previas. Non é nada habitual que o Celta tarde tanto en crear unha oportunidade de gol, non? Sí, pero que está o Obeiro presionando moi ben, está o Obeiro moi encima, os duelos por parellas sempre están sendo a favor do Boiro, non é un Celta recoñecible ata este minuto 26, e iso é non hai fora, Sí, aí fora de xogo esperan a que e iso faga a é, intención de tocar a pelota. decía que esa intensidade é grazas ao traballo que se realiza durante a semana e o traballo que está realizando o Boiro no campo. Pois ver se o Celta é capaz de sobrepoñerse a esta situación. Pois aí tratando de presionar agora esa saída de balón por parte de Axel, pola banda dereita, toca aí Diego Alende para Adrián Castellanos, xogando e tocando co pelotazo Diego Alende, a Pero están recuperación. moi atentos os defensores do Boiro neses balóns longos que llevan moi de cara. Deixada agora directamente para o guardameta, para Néstor Díaz. O Boiro segue co mesmo plantexamento, non permitir ao Celta ser xogando desde atrás. Fíxate como presionan. Aí está Borja Fernández, a conducción de balón de Borja Fernández. Falta. Hai falta, está reclamando agarrón. Vimos ver a repetición do gol do Clube Deportivo Boiro. Ese balón desde o saque de esquina e aí está o cabezazo impecable de Rubén Rivera. Balón o que ollo agora hai caída de Juan Mera e esa falta sinalada polo colexiado. Falta que podría levar perigo sobre a portería rival. Claro, aí ven o árbitro porque o banquillo do Boiro está extremadamente nervioso e o árbitro ven chamar esa atención, sobre todo o segundo adestrador. De feito, semella que está anotando algún tipo de amonestación. Segundo adestrador do Boiro. Tizón. Pola reclamación desa falta sinalada polo colexiado. Adestrador que pasou polas escolas do Valmiñor, que pasou polo Celta, categoría infantil, juvenil B, e agora con Freddy neste Boiro. De Boiro que hai 2 semanas pasou. 2 semanas, semana pasada, só pola situación extraña de Freddy dimitir, volver ás 3 horas. Hai unha semana, xa hai un mes prácticamente. Sí, hai un tempo, hai esta situación extraña que se deu dentro do equipo. Vamos ver se entre Gus Ledes ou Borja Iglesias. Eu creo que está máis para o perfil de Borja Iglesias. Aí está a falta, está en Borja Iglesias, está Gus Ledes, quizáis Borja Iglesias é o encargado. Efectivamente o disparo que petou na barreira, disparo directo de Borja Iglesias que buscaba o gol con ese lanzamento de falta. Saque de banda que realiza Adrián Castellanos, tocando atrás para Diego Alende. Este xoga en curto con Rugger Riera. Trata a bancada de Barreiro de animar os seus, de darlle polo menos un empurrón nestes próximos minutos nos que evidentemente o Celta debería de tratar de polo menos conseguir a igualada antes do descanso. Xa non é o primeiro partido con equipos da parte baixa da táboa que o Celta ten que remar contra un marcador adverso. Sí, temos exemplos abondo esta temporada aquí en Barreiro. E algo que lle sucede en varias ocasións o equipo de Alejandro Méndez. Cumprida media hora de xogo da primeira metade no campo municipal de Barreiro. Celta Media ofrecendo en directo este Celta B Clube Deportivo Boiro con victoria do cadro visitante por 0-1 grazas ao tanto marcado por Rubén Rivera. Ollo agora a parede con Ichan Calúa, quere chegar a Ichan, non pode pola saída rápida do guardameta de Pato Guillén, o charrúa de Montevideo, ex do Compostela, ex do Ourense, que chegou a Boiro o pasado verán. Aí está Pato, saque de Pato directamente ao medio campo, tocou en curto Borja Fernández para Juan Hernández. Moi ben por parte do xogador do Boiro.
O pase en profundidade, a pelota que vai chegar ás posesións de Néstor Díaz. Os xogadores do Boiro están moi metidos. Sí, fíxate que, sen embargo, parece que despois do gol Baixaron un pouco. baixaron un poquinho, Sí. xa está tendo máis o controlo o filial celeste. Xa dixemos no comezo do partido que a ver canto duraba esa forza, esa capacidade física dos xogadores do Boiro. Os xogadores do Boiro para facerlle esa contra o Celta, para defender este xeito que están defendendo o Celta, necesitan moita capacidade física, e veremos a ver canto lle dura esa gasolina, porque no momento en que o Boiro baixe, o Celta vai subir, e o Celta, se sube, o Celta é letal. Trata de marchar aí Marcos, a pelota que chega a Roger Riera, toca Adrián Castellanos, ese balón que se marchou pola liña de banda, saque de banda unha vez máis para o Boiro. Vai facer o saque desde esa banda dereita do ataque do Boiro. Axel buscando un apoio en curto con Romai, pelotazo para que xogo, perigo. Ollo, pois moitísimo perigo de Cano nese balón que quedou un tanto paralizada a defensa do Celta. Estaba esperando que o asistente levantase a posición ilegal de Cano, pero se non a levanta, está claro que os xogadores teñen que seguir, non poden quedar parados. Juan Hernández, que toca atrás para Borja Fernández. Se xoga con Gus Ledes. Gus Ledes quere baixar aí a pelota, fai a xogada persoal. Gus Ledes mete o pase para a carreira de Borja Iglesias, non se entendeu no lugar onde pretendía mandar o pase. Gus manda un pase por dentro que sería un desmarque en diagonal cara dentro por parte de Borja Iglesias. Borja entende que o balón ten que ir máis en profundidade e buscalo por fora, non se poñen de acordo. Aí digamos que o posedor de balón é o que ten que esperar a ver cara onde tira o desmarque o dianteiro e non anticiparse tanto. A pelota que chega o guardameta Néstor Díaz, o balón que vai mandar pois directamente fora, saque de banda para o Boiro. E dos equipos, José, por lo menos na primeira metade, que máis complicacións lle deron ao Celta ben toda a temporada. Do que levamos visto ata o momento, sí. Incluso nin Leonesa, nin dos equipos grandes foron quen de plantexar tantos problemas ao Celta na saída de balón. Un dominio total e dunha primeira parte realmente excelente a que está facendo o equipo de Freddy. Aí saque de banda de novo para o Boiro. Saque desde a banda esquerda do ataque do cadro visitante. Saque que vai realizar aí Pablo Crespo. Buscou ese balón profundizar pola banda, pero a pelota que se perdeu pola liña e será saque agora para os celestes. O saque que vai facer Agus Medina. Agus Medina trata de chegar coa cabeza Borja Iglesias, o pelotazo que chega agora de Catú, e hai que pedir outro balón porque outra vez marchou fora do que é o recinto deportivo do campo municipal de Barreiro. O sea que vai realizar outra vez Agus Medina. Agus Medina levaba tempo sen entrar no equipo. Sí, por a situación de Samu, a situación de Kevin, de Caste, de Adrián Castellanos, nos momentos en que entrou, que estaban rendindo a un moi bo nivel. Aí está Juan Hernández, o balón que toca para Juan Mera. Ahora Juan Mera trata de facer a xogada persoal. Aí está o recorte de Juan Mera, o asturiano. Esa pelota que vai perder, que se marcha outra vez desviada. E balón outra vez a favor do Boiro. É un día grande para os equipos de segunda vez de Galicia. Temos 3 enfrentamentos, 3 derbis: Celta, Boiro, Pontevedra, Coruxo, Ferrol, Somoza, se non me confundo. Certo que nos marcadores desta mañá, pois ademais deste 0-1, tamén hai que destacar pois o Lealtad 0, Ponferradina 1.
seguen con empates en goles Valladolid e Tudelano. Los partidos que tamén comezaron ás 12 da mañá, como sucede con este choque do Celta B. Pelota que tocou agora Juanpa, saque de banda para o cadro de Alejandro Méndez, saca con rapidez aí para Borja Fernández. Borja Fernández abre ben, trata de facer o cambio de orientación para Adrián Castellanos. Ten a Juan Hernández, ten a Ichan Calúa, fai o recorte. Aí está Ichan, pode encarar, non. Ya, pero é moi complicado entrar. Polo centro moi complicado, polo centro moi difícil poder chegar. Vai recuperar agora de novo Borja Fernández que enxoga con Gus Ledes, quere meter o pase para Borja Iglesias, non pode porque corta ben en liña defensiva o Boiro, que sae agora contra, e ollo que son 4 para 4. Esa acción na que trata de marchar Cano vai a abrir a banda para Juanpa, aí entra Juanpa dentro da área do Celta B, o balón colgado, petou en Agus Medina, pero será saque de esquina, quinto do partido para o Boiro. Un saque desde o Curruncho, precisamente chegou o gol de Rubén Rivera. Esperemos que agora os xogadores do Celta estén máis atentos. Unha situación que ven dun Boiro moi metido atrás, moi xuntas as liñas, robo e saída en contraataque fulgurante de 4 xogadores. Cazaron ao Celta en fase moi ofensiva. Imos ver este córner. Unha vez máis, Borja Llebra, quen vai para o lanzamento. Córner distinto que do gol, vemos a Rubén Rivera no primeiro pau, 3 xogadores de atrás que van a entrar en diagonal repartiéndose todos os espazos. O cabezazo que chegou a facer Catú, pero que marchou desviado da portería celeste. Saque de porta que vai facer Néstor Díaz. Pero volve a rematar o xogador do Boiro no córner. Tamén é certo que físicamente son máis grandes que os xogadores do Celta, pero non debería o Celta permitir ese remates dentro de área nas situacións de córner. Aquí non van poder sair, van a cortar o balón porque a presión do Boiro está sendo moi boa. Aí trataba de recuperar Gus Ledes, pedía falta, o árbitro dixo que non pasara nada. Ese balón que toca a Pablo Crespo buscando apoio en Cano. A recuperación do filial céltico, balón para Borja Fernández, quería fazer a xogada personal, agora sí. Sí, pero pita anterior, no? Esta non é pita anterior. Se non a falta, e ademais vai a amosar o primeiro cartón do partido. Primeiro cartón para Cano, o xogador do Club Deportivo Boiro. Non entendo ben por qué, porque se na primeira situación agarra e deixa seguir, entón non hai que sacar tarxeta. Si pitas si a consecuencia de eso é a segunda xogada, non sei por que razón. Outra vez problemas co banquillo do Boiro, e parece ser que o amostado nesta situación é Freddy. Pois sí, agora a amonestación o primeiro adestrador. Xa dixemos antes que o banquillo do Boiro estaba extremadamente activo, e iso Freddy debería ter cuidado, porque non é mesmo dirixir o equipo dese banquillo que o expulsen e ter que irse ao vestuario directamente. Balón para Adrián Castellanos fai o centro, buscaba un rematador, non atopa porque está ben colocada a defensa do Club Deportivo Boiro, e o balón que se vai perder pola liña de banda, saque de banda de novo para os celestes. Vai non facer con rapidez, non quere perder ni un segundo agora o cadro de Alejandro Menéndez. Borja Fernández que va a buscar un apoyo, non atopa, sí, ten que cambiar de orientación buscando entrar pola banda esquerda onde aparece Adrián Castellanos, pero moi forzado ese pase para Juan Hernández, e haberá saque de porta para o Boiro, saque para que o faga de novo o Charrúa Pato. Moi difícil de momento para o Celta. Está sendo un partido moi complicado para o Celta. É que non tivo nin prácticamente Pato nin que aparecer durante toda a primeira metade. Temos a primeira metade na que o Boiro traballou moi ben o partido. Están traballando moi ben o partido, están facendo as cousas moi ben, saben onde teñen que facer a presión aos xogadores do Celta, teñen as cousas moi claras. Ese gol que conseguen de córner mentalmente dalle moita fortaleza, saben o que dicemos antes, saben que se están xogando muitísimo neste partido, son 5 puntos de distancia con respecto ao equipo que marca o descenso, que saben que
si son quen de gañar o se o Celta. Bueno, a 4 da salvación. A 4, a salvación. 4 da salvación da categoría, incluso a 4 da promoción tamén. Saben que se son capaces de conseguir os puntos hoxe, bueno, ainda quedan partidos en xogo e poden achegarse tanto o Palencia como o Caudal Deportivo. O Palencia que está empatado a puntos con eles. Tanto, dicíamos, tanto o Caudal Deportivo como Burgos como Mutilvera, que son os que están con 39 puntos neste momento. Xogando Diego Alende, faino con Borja Fernández toca en curto para Juan Mera con Roger Riera. Sí, pero fíxate o traballo que lle está costando o Celta superar liñas. E cando ven que non son quen de superar as liñas con xogo corto, intentan xogar en longo e a defensa do Obradoiro está moi atenta. Sobre todo porque neste medio campo é onde está gañando a loita por completo. Sí, de momento, sí. Saque de banda que vai facer Axel. Ven Juan para este lado outra vez para realizar ese saque longo. Sí, xa o Obradoiro se coloca para ese saque longo. Homes altos en primeira liña. Pois non é o saque. Cuidado con Juanpa, que ten unha zurda moi boa. Outra vez Juanpa, o disparo en 2 tempos. Cuidado con Juanpa. Iso seco balón Néstor Díaz. Ese balón que agora saca con rapidez para a carreira de Ichan Calúa. Pues como sempre moi atenta a defensa do Boiro. Aí chega Agus Medina buscaba o pase. E o balón que quere recuperar o cadro vigués, pero con falta sobre Juanpa. E a falta para os de Freddy, esa falta. Esperemos que Juanpa se pueda recuperar con rapidez. Que está preparadas as asistencias por si ten que ter, non, parece que non vai haber necesidade porque Juanpa xa está recuperado. E vai chegar o saque da falta favorable o Clube Deportivo Boiro. Balón que cae dentro da área. Cuidado con ese balón por parte dos xogadores do Celta que perden a saída de balón e o Boiro está xogando moi ben o primeiro toque. Cuidado con esa parede. Ollo, a parada en 2 tempos de Néstor Díaz. Cuidado porque o Boiro ainda estamos no minuto 43, pero segue dominando total e absolutamente este partido. Pois está tendo moitas opcións de gol. Balón o traveseiro, esta oportunidade agora, o gol. Realmente unha primeira parte na que foi dominador absoluto. Ya como Rubén Rivera defende. Balón que trata de levar aí Diego Alende. Estamos no 44, no último minuto agora a chegada de Borja Iglesias. Juan Fernández. Non sei, Juan Mera, pero moi atentos sempre os xogadores do Boiro, moi encima. Outra vez Borja Llebra, deixa para Juanpa apoyase en Cano. Cano quere marchar con ese balón, non pode Cano, deixa para Rivera dentro da área, caída de Rivera. Corre. E di córner. Saque desde o Curruncho, sexto Saque desde o Curruncho, sí. Sexto por ningún que botou o Celta B na primeira metade. O sea, tamén é outro dato que fala da presenza dun equipo na área do equipo contrario. Na área do equipo rival, non? Vamos ver agora como se coloca o Boiro nesta situación de... Estamos no tempo engadido, pode ser a última acción desta primeira metade. Ese balón que vai botar desde o Curruncho, Borja. Zurdo, atento 5 e o 6. Outra vez o primeiro pau, sacou a defensa do Celta e remata a primeira metade. Concluíron os primeiros 45 minutos con ese marcador xusto, polo que vimos nesa primeira metade, de vantaxe para o Clube Deportivo Boiro co Celta 0, Celta B 0, Clube Deportivo Boiro 1, grazas ao tanto marcado por Rubén Rivera os 24 minutos do primeiro tempo. Facemos un análise, José, do que foi esta primeira metade. Un análise que está
estamos vendo un Celta que non é quen de conseguir superar o Boiro, un Boiro extremadamente activo en defensa, un Boiro que está saindo moi ben nas contras e un Boiro que está sabendo xogarlle moi ben a este Celta. O Celta ten que entrar máis en xogo, o Celta ten que buscar máis o xogo tanto de Gusledes como de Borja, e un xogador que hoxe prácticamente tamén está desaparecido, que Borja Iglesias, que é un xogador do que o Celta B depende muitísimo, tanto na presión, na saída de balón por parte do Boiro, como na presencia ofensiva. A ver que cambia o entrenador do Celta B, o entrenador do Celta B neste descanso, a ver que fala con eles, pero está claro que o Celta ten que cambiar, o Celta ten que buscar unha situación distinta de xogo, ver como é capaz de librar esas líneas defensivas que ten montado o Boiro, e o Boiro imagino que seguirá na mesma liña, porque meterse atrás sería algo así como pegarse un tiro nun pé. A segunda parte que nos separa e veremos a ver. Pois deixamos con algunhas repeticións do que foi este primeiro período, un primeiro período que non foi nada bo para os intereses do Celta B. Esperemos que o segundo a cousa cambie totalmente. Regresamos nuns minutos coa inicio da segunda metade aquí en Barreiro, con este partido que está ofrecendo en directo Celta Medio.
de cabeza o saque de esquina que fixo o Boiro, no cuarto saque de esquina que fixera o Boiro, pois aí chegaba o gol. 6 saques desde o Curruncho botou o Boiro na primeira parte, o equipo de Freddy, por ningún o cadro de Alejandro Menéndez, nunha primeira parte que foi claramente favorable para o Clube Deportivo Boiro, que foi mellor, que tivo ademais un balón ao traveseiro enviado por Juanpa neses primeiros 45 minutos, boas chegadas dentro da área de Néstor Díaz, que tivo bastante traballo, nada que ver co que sucedeu co gardameta do Boiro, con Pato, que prácticamente nin tocou o balón neses primeiros 45 minutos. Veremos o que sucede agora nesta segunda parte. Xa comezou ese balón colgado por Borja Llebra, vía fora de xogo, posición incorrecta de Marcos, polo que haberá saque para o gardameta Néstor Díaz. Que ten que facer José Valtierra o Celta, o equipo de Alejandro Menéndez, para que isto cambie, para que poida manter o liderato? Pois mira esa situación que Borja Iglesias colle un balón e consiga. Aí hai falta clara por parte do xogador do Boiro. Dicíamos que Borja Iglesias consiga unha situación de gol como esa, pero para que Borja Iglesias consiga unha situación de gol como esa, o Celta ten que facer moitas cousas. En primeiro lugar, o Celta ten que... O Celta normalmente ten un xogo no que tanto os dos laterais, neste caso Agus como Caste, o Celta teñen que subir muitísimo máis. Agus na primeira parte tivo a súa banda ofensivamente prácticamente descuidada, e iso o Celta está botando moito en falta esa situación. Quedou un xogador do Boiro tendido no chan. Sí, bueno, unha caída con Borja Iglesias. Borja Iglesias está reclamando que hai pois agarrón do xogador do Boiro, pero o xogador do Boiro que queda tendido. Dicíamos que o Celta está botando moito en falta subidas de Kevin por banda, xogador que está sancionado. Agus non está respondendo ofensivamente igual que funciona normalmente Kevin. Caste tampouco está ofensivamente participando moito, e sabemos que o Celta ve un equipo que xoga moito por dentro para finalizar moitísimas veces por fora. Esa é unha das situacións que ten que variar. Segundo, intensidade. O Boiro está sendo un equipo extremadamente intenso, está gañando todos os duelos, está anticipándose moi ben, e o Celta ten que meterse máis no partido e intentar vencer neses duelos e intentar vencer nesas, e conseguir que o Boiro non se anticipe nas situacións. E terceiro, mover o balón con máis rapidez. É dicir, que se queres evitar a presión é unha cuestión de velocidade e de espacio. Se non queres que os xogadores do Boiro cheguen ao espacio no que ti estás ocupando, a cuestión é xogar con máis velocidade e non permitir. Fíxate como agora o Celta está movendo o balón con máis lentitude e como o Boiro ten tempo a bascular, en que agora sí Agus consegue Agus Medina, que está chegando aí a liña de fondo, e vai a ver saque de porta. Saque de porta. Dicía máis velocidade na circulación do balón para que os xogadores do Boiro non teñan tempo de chegar a defender eses balóns que moven os xogadores do Celta. De momento xa vimos algo que non vimos na primeira parte, que é a profundidade de Agus Medina ofensivamente, chegar a liña de fondo para intentar centrar. Entón, eso xa é un cambio. A primeira metade os laterais do Celta non tiveron o percorrido que normalmente teñen. Hai que ver tamén que non están os que habitualmente son considerados como máis titulares, porque o caso de Kevin, que o capitán e que os está sancionado, e de Samarouco, que está no banco. Que está no banquillo, é unha decisión neste caso de Alejandro Menéndez. Semana pasada xogou contra Coruxo, pero se decidiu o míster que Agus era o que teña que ocupar este lateral dereito. Gus Ledes trataba de sacar esa pelota con Borja Llebra diante. Marcos, que leva esa pelota para o Clube Deportivo Boiro. Disparo que vai chapar en dous tempos de novo Néstor Díaz. A pelota que vai sacar Néstor Díaz, balón que manda para directamente que o baixe Borja Iglesias para Ichan. Ollo a Ichan, aí te van bastante perigo Ichan, mete o balón dentro da área para Juan Hernández non pudo chegar, estivo máis rápido Axel, polo que será saque de banda para o Celta B. O Celta ten que coller ritmo desde o primeiro minuto para intentar vencer este Boiro, e o Boiro non vai deixar que o Celta colla ese ritmo, porque sabe que lle vai ser moi perjudicial. Ollo aí, Ichan o que quería marchar, non pode, o balón que pode chegar a Borja Iglesias con Juan Hernández para Agus Medina, o centro de Agus Medina, hai caída dentro da área de Borja Iglesias,
Ollo ese balón que leva Cano na contra do Club Deportivo Boiro. Aí pode ter moito perigo Cano. Bo pase de Cano para Marcos. Gol do Boiro no minuto 4 desta segunda metade. O pase de Cano para Marcos e marca o Boiro o 0-2 os 4 minutos da segunda metade. Marcos consegue poñer por diante en 2 goles de vantaxe. Misión xa moi complicada para o líder. Se quere darlle a volta a este 0-2 favorable ao equipo de Freddy. Sí, porque ademais é un gol dos chamados importantes, dos chamados psicolóxicos. É dicir, todo o que ti estiveches falando no descanso para intentar meter ese gol e recuperar o empate no marcador, neste momento ves abaixo. É dicir, o Celta ten un traballo doble. Ten o traballo de xa non é meter un gol para conseguir un empate, sino que meter un gol para meterse no partido, un segundo gol para conseguir o empate, intentar que o Boiro non meta máis e un terceiro para conseguir a vitória. Vai ser moi complicado por parte do Celta, para este Celta de hoxe, conseguir esa situación, porque o Boiro agora vai se ver reforzado na súa situación anímica, e cando a situación anímica se ve reforzada, a situación física tamén se ve extremadamente reforzada. É dicir, que agora os xogadores do Boiro van intentar chegar hasta o final, intentar manter este resultado. E agora o Celta ten un problema, que o Celta ten que irse moi arriba para intentar conseguir eses goles de empate, e o Boiro, como vimos agora neste gol, nas contras está sendo moi letal. Xa vimos a primeira parte como era quen de contraatacar, como era capaz de contraatacar con 4 ou 5 xogadores, e agora nesta situación vimos que era exactamente igual. Entón, a ver como o Celta é capaz de cambiar esta situación. Vemos quentar os xogadores do Celta, os xogadores suplentes do Celta, porque imagino que o míster do Celta intentará buscar situacións dentro do banquillo, vendo que o que propuxo non lle está funcionando. Aquí hai falta por parte cartón para Borja Llebra, segundo do partido. Pues marcou Marcos, o de Ortigueira, o ex do Racing de Ferrol, que chegou a pasou Berén, procedente da Cultural Leonesa, o Boiro. Foi quen fixo ese segundo gol que pon o Boiro con 2 tantos de vantaxe no marcador. 0-2, gañando o cadro de Freddy. Trata de reaccionar o equipo de Alejandro Menéndez. Imos ver se chegan a esas primeiras oportunidades do partido para o cadro vigués, que a toda agora non foi quen de chegar con perigo ata a portería de Pato. Balón que hai fora de xogo de Oriol Riera, que vai levantou o asistente. Vai tocar aí, pois habrá saque de esquina. Primeiro saque de esquina en todo o partido a favor do Celta. Primeiro saque de esquina, non é o Celta un equipo que aproveite moito este tipo de accións a balón parado. A ver. Imos ver ese balón que vai meter desde o Curruncho Gus Ledes. Gus Ledes indicando xogada, buscaba o primeiro pau, balón que vai directamente fora outra vez. Haberá novo saque de esquina. Será o segundo para o Celta B. Preparado outra vez Gus Ledes para ese lanzamento. Eu vexo demasiada distancia entre os xogadores que están en defensa do Celta e o resto dos xogadores que están nos medios da área. Ves ese segundo balón, en vez de aproveitalo con un xogador máis retrasado. Trata aí Gus Ledes. Aí falta, estaba pedindo a bancada. E agora sí, parece que asinala. Non entendo esta falta. Imos ver esta falta que pode ser perigosa sobre a portería do Club Deportivo Boiro. A falta que vai botar Gus Ledes. Vamos ver esa zona de segundo pau. Indicando xogada, vamos a ver en esta acción que si pode levar perigo. Aí está Gus Ledes, buscaba balón moi pechado directamente ás mans de Pato. Sen problemas para Pato, como está sucedendo en case todas as accións
do Celta, balón parado. Aí que se leva a pelota de Juan Hernández, pero había fora de xogo. Fora de xogo. E agora imos ver o gol repetido do Club Deportivo Oveiro. Ese segundo tanto que chegou aos 4 minutos desta segunda metade, ese balón ben metido por Cano. E o disparo de Marcos, pues, sí, que colle un pouco a contrapé a Néstor. Ante o que nada pode facer Néstor, porque colle un pouco a contrapé, toca balón pero non é capaz de despexalo. Chega a tocalo, pero o balón que se introduciu na portería do Celta B, tratando de xogar o cadro celeste por medio de Agus Medina. Esa pelota que chega aí a Diego Allende, a conducción de Diego Allende, o santiagués tocando na banda para Adrián Castellanos. Quere marcharse Adrián Castellanos, non pode. Diego Allende. Falta sobre Juanpa. Pero sí hai un detalle nesta saída de conducción por parte de Diego Allende, que nin Cano ni Rubén Rivera se van a presión. Se deixaron sair conducindo, cousa que Freddy lle recriminou. Balón que trata de sacar aí a defensa do Celta. Saque de banda que fai con rapidez. Aí Borja Iglesias toca para Gus Ledes. Aí está, van a abrir a Caste agora a banda. Abrindo para Adrián Castellanos. Adrián Castellano que trata de chegar a ese balón en profundidade para Juan Hernández. Adrián Castellanos non conseguiu o seu objetivo. E de momento vai haber cambio por parte do Celta B. Parece ser que vai ser Brais o xogador que vai ser o campo. Eu apostaría ou por Juan Hernández ou por Juan Mera. Pois veremos, non? Quizás por Juan Mera é o máis habitual, non? Borja Iglesias aguantando esa pelota. A carrera de Borja Iglesias, mete o pase para Juan Mera e se le escapou outra vez a Juan Mera. E chega ese cambio. Aí está Brais Méndez preparado. Pois por Juan Hernández. Cambio de banda de Juan Mera. Cambio de banda, Juan Mera vai pasar para a banda contraria. Brais ven aquí a banda dereita. E con isto Alejandro Menéndez intentará ter un pouco máis de control de balón, intentar ter un pouco máis de control de partido, porque de momento todo o control do partido está sendo por parte do Boiro. O Celta está xogando ao que o Boiro lle está deixando xogar, que é algo que normalmente non vimos en unha temporada. Os equipos xogaban o que o Celta lles deixaba xogar, os equipos contrarios, e hoxe é o Boiro que lle está dicindo o Celta como quere que xogue o Celta. O Celta non está encontrando a súa forma natural de xogo e está faltando esa inspiración para chegar á portería de Pato, que de momento segue vendo o partido placidamente. Segue sen ter que intervir, porque prácticamente non houbo chegadas por parte do cadro de Alejandro Menéndez. Nova apertura de Rubén Rivera a banda. E saque de porta. E ben defendido por parte de Adrián Castellanos. Adrián Castellano que fixo aí ben ese... Aí vemos a Borja Iglesias arriba. Fíxate, hai un dato, Vítor, todos dos saques que realizou Kevin de portería, que sempre buscan a Borja Iglesias, e Borja normalmente domina. Vamos ver esta finalización. Brais Méndez para Agus Medina. Ollo que aí pode ser un bo centro. Non, porque estivo rápido no corte Pablo Crespo, mandando ese balón pola liña de fondo, co que será o terceiro saque de esquina favorable o Celta B. 3 nesta segunda metade, por 6 na primeira para o Boiro. Outra vez Agus Medina, outra vez balón ao córner. Balón ao Curruncho, con outro saque para Gus Ledes.
Pero sigo pensando que o Celta debería ter un xogador situado con posibilidades de rematar xogada con ese segundo balón. Pelota que se perde por la línea de fondo. Será quinto saque de esquina para os celestes. Quinto saque de esquina que vai facer. Agora si Chan está buscando esa zona para un posible resete por parte dos xogadores do Boiro. Ahí está Gusledes para Juan Mera para Brais Méndez. Brais Méndez ten que retrasar esa pelota porque non atopaba ninguén para entregar ese balón. Agora sí busca o apoio en Borja Iglesias. Borja Iglesias trata de facer a xogada persoal. Aí non pode, son demasiados os adversarios a superar. Hoxe non é o día en que o Celta ya están sendo as cousas. Saque de banda que fai de novo con rapidez Adri Castellano. Tocando Diego Allende con Gusledes. Estamos con 15 minutos desta segunda metade en Barreiro. Celta Media ofrecendo en directo este Celta B Club Deportivo Boiro con 0-2 no marcador, con victoria do cadro de Freddy. E ollo a esa pelota que vai chegar agora Néstor Díaz ante a presenza de Rubén Rivera, doutor do primeiro gol do partido. E Chan quere baixar ese balón, non pode, non vai chegar, vai tocar en defensa a Boiro. Hai saque de banda para o cadro vigués, saque de banda que trata de facer con rapidez o Celta. Saque que vai facer Agus Medina. Busca dentro da área a Borja Iglesias. Borja Iglesias, ese balón que chegaba para Juan Mera. Salta Gusledes. La pelota que se vai perder por la línea de banda. Saque de banda para o Celta. Saque que fai con rapidez a Gus Medina, buscando a Brais Méndez. Brais Méndez, aí está Mosense, balón que colga dentro da área. Era boa esa pelota para Ichan, pero tivo moi ben tamén o defensa, polo que haberá saque de porta. Un Boiro que sigue traballando moi ben defensivamente, un Boiro que sabe moi ben parar todas as situacións de ataque que lle está plantexando o Celta. E o Celta que non está sabendo xogar moi ben a esta defensa que lle plantexou o Boiro. Eu creo que un pouco máis de velocidade por parte dos xogadores do Celta, un pouco máis de mobilidade de balón. Ese balón que se mova máis rápido vai ser a única forma que vai ter o Celta de conseguir atopar eses ocos que lle den a opción de polo menos chegar con perigo a portería de Pato Guillén. Vai facer un cambio o Boiro. Vai sair. Vai entrar Pedro Veda. Pedro Veda. E dame o brasileiro. Dame impresión que vai sair Rubén. Dame impresión, que vai sair Rubén Rivera. Xogando aí Chan na frontal da área. Outra pelota perdida por Chan. Balón para Rubén Rivera. Rubén Rivera que aguanta o balón de Isa. Quere deixar aí mal, porque entregou esa pelota directamente para o Celta B. Aguanta aí a Gus Medina. Borja Iglesias busca o apoio en Juan Mera. Ten aí a conducción Juan Mera. Eso, falta de tarxeta. Pues non, a tarxeta non a vai a Tarxeta mostrar. non ten intención de... Saque con rapidez. No, hai que repetir. Hai que repetir. Hai que repetir o saque. Por certo, nos partidos que se están disputando nesta mañá, gaña o Ponferradina 1-2 o Lealtad. Seguense goles Valladolid e Tudelano. Aquí estamos con este 0-2. Seguimos ver se esta falta pode levar perigo sobre a portería de Pato. Aí está preparado para o lanzamento Gusledes, tamén Borja Iglesias. Na primeira metade tiveron unha opción, foi Borja Iglesias quen fixo o disparo. Vimos ver nesta ocasión Gusledes petou directamente na barreira. Outra vez na barreira.
pois como sucedera na primeira parte cando lanzara Borja Iglesias. Pois non, vai ser Marcos. Vai ser Marcos o autor do segundo gol. Pois isto indica que Freddy non vai meter o equipo atrás, porque sigue mantendo a Rubén Rivera no equipo, mete a Cano en banda, e Rubén Rivera agora vai se ver apoiado por Pedro Oveda, que é o máximo goleador do equipo con 6 goles. É dicir, Freddy non está metendo o equipo atrás, non vai intentar conservar ese resultado, senón todo o contrario. Bueno, porque sai aí o Pichichi Pedro Oveda, o brasileiro, entra no terreo de xogo, acompañando a Rubén Rivera arriba, Cano en banda. Mirando despois desa sustitución de Marcos, que se marchou do terreo de xogo, o primeiro troco que fixo o equipo de Freddy. Balón agora que trataba de tocar aí Juan Mera. Pelota que vai sacar o guardameta Pato. 20 minutos desta segunda metade en Barreiro. Continuamos con ese 0-2 favorable. Sí, 0-2 favorable. O Boiro que non vemos por parte do Celta solución a remediar este resultado. O Boiro sabe que ten... Eu dicía no primeiro tempo que fora, sen dúbida, o mellor equipo que pasara por aquí. Bueno, ningún dos equipos que pasou por Barreiro foi capaz de gañar con esta autoridade o que está tendo todo agora o cadro de Freddy. Sí, porque de momento estamos vendo un Celta que non é capaz de solucionar o que le vamos dicindo toda a transmisión. Non está sendo tarxeta a Juanpa. Tarxeta para Juanpa, que é a terceira que ve un xogador do Boiro. Hai cambio por parte do Celta. Vai entrar Adrián Rodríguez, Rodríguez entra sustituindo a Juan Mera. Adrián Rodríguez que pois estivo na bancada no último partido no Val e que pasa pois agora a ter minutos neste choque. Son 3 goles o que ten que facer o Celta B se quere conservar o liderado. Lembramos tamén que no día de hoxe pois xoga pola tarde a Cultural Leonesa e o Racing de Santander. Bueno, concretamente a Cultural Leonesa xoga mañá a 6 da tarde co Burgos. Sí, xoga mañá. Mentres que o Racing de Santander xoga esta mesma tarde diante do Caudal Deportivo. Para o Racing, evidentemente, este marcador cun empate xa lle permitiría ocupar a primeira praza do campeonato, e a Cultural Leonesa tería que gañar no plantío Burgos para coller na táboa o Celta B. Son poucos os partidos que quedan. Estamos na xornada 35, é dicir que quedarían 3 xornadas máis para rematar. Vamos ver esta xogada do Boiro. Outra perigo do Boiro, parada de Néstor Díaz e gol do Boiro. Pois confirmado queda que o Boiro hoxe está sendo moi superior con ese tanto de Romai da primeira remate conseguiu tocalo Néstor Díaz, pero no segundo xa non puido gardameta do Celta B, e Romai que consegue o gol para o cadro de Freddy. Aí que chega ese gol no minuto 24 da segunda metade. Manuel Romai o que conseguiu ese gol. Levaba 5 goles, marcoulle precisamente o Celta B na primeira volta, o de Malpica, o ex do Montañeros, e volve a ter
Pois esa fortuna. Caragol, vemos la repetición do gol. Ese balón colgado que chega Romai por dúas veces e co segundo remate consegue facelo 0-3. E agora sí que se produciu o cambio de Rubén Rivera, sae Gonzalo no sitio de Rubén Rivera. Agora se mete un centrocampista máis Freddy, deixa Pedro Veda solamente como dianteiro, referencia arriba. E agora isto sí que realmente está moi difícil para o Celta. O Celta quedanlle 20 minutos prácticamente para remontar un 0-3, pero un 0-3 complicado, moi complicado de remontar, non solamente polos resultados, sino porque a actitude do Boiro durante todo o partido foi extremadamente positiva, moi activa, moi convencidos do que tiñan que facer para conseguir un resultado positivo contra o Celta. E con este 0-3 sí estamos vendo como moitos xeeiros do Celta están abandonando o campo, porque lembremos que perigo, ás 4:15 o primeiro equipo ten partido en Balaídos contra o Betis. Aí está que... E entón este 0-3 xa mellor comer e ir tranquilamente a Balaídos que non ir co tempo moi xusto. Complicado ten o Celta. Non é o mellor momento para perder un partido por parte do Celta. Levaba 7, 8 xornadas sen perder, pero estas cousas, esta é a grandeza do fútbol. No anterior partido veo Somozas, último clasificado, ganouselle fácil 6-0. A semana pasada ganouse fácil en Coruxo, pero en cambio Somozas foi quen de ganarlle o Pontevedra 1-0, é dicir, quedan 3 partidos aínda, 4 para moitos equipos desta categoría, incluído Santander e a Leonesa, e hai aínda son 12 puntos. Os equipos de abaixo están pelexando tamén por non descender. O Racing de Santander ten un partido con Caudal, Leonesa ten un partido con Burgos, e nestes 4 últimos partidos onde se xogan as castañas para a temporada próxima e ninguén vai dar un minuto por perdido. O disparo de Borja Iglesias, balón, trata de controlar aí de novo Borja Iglesias, pelota que se eleva, o Boiro na contra por medio de Pedro Veda. Ten preparado outro troco Freddy, está Manu preparado para entrar no terreo de xogo, o moañés Manu, o ex do Compostela, que chegou este verán pasado ao Boiro. E o que está preparado para entrar no terreo de xogo será pois, o terceiro troco do Boiro tras as entradas no campo de Gonzalo e de Pedro Veda con anterioridade. Que é dicir? Pero así son as cousas. O Celta B pasa de 8 xornadas consecutivas gañando a ver... Cuidado que isto non rematou. A ver como un equipo en posto de descenso directo pois está infringindo a derrota máis dura da temporada. Sí, no momento menos oportuno, ten en conta que o Celta con esta derrota pode incluso pasaría a segundo, en caso de que en caso de que o Santander e a Leonesa pasaría a terceiro. Pasaría a terceiro, sí. Terceiro, e hai muitísima diferencia de xogar esa fase de ascenso de primeiro a xogar de terceiro. Pero ainda quedan 3 partidos, ademais deste, e tamén pode fallar o que hicimos, pode fallar Racing. É certo que a Cultural tamén ten un partido complicado en Burgos, moi complicado. Non é nada sinxelo, tendo en conta que o Burgos tamén está a xogar moitísimo, polo que, bueno, pois veremos que fai tamén a Cultural. E no caso do Racing de Santander xoga diante do Caudal, que tamén está nunha situación semellante. Sí, porque o Caudal se perde co Racing de Santander, poñeríase a un punto do Boiro neste caso. Sí, agora mesmo está a un punto do Boiro. Está todo demasiado... O Caudal que é o que marca por lo menos a promoción de descenso, pero bueno, tamén está Multivera que está todo moi liado, moi complicado, e ainda quedan 3 partidos e isto ainda ten que dar moitas voltas. Desde logo, por parte dos equipos de abaixo, onde teñen que facer o imposible, non? Sí, porque era o que dicíamos antes, incluso equipos descendidos como Somozas a semana pasada
foi capaz de ganarlle o Pontevedra 1-0, decía Luisito, comentamos con el no descanso, que decía que foi un partido no que Pontevedra perdeu ben, ademais. É dicir, que incluso equipos que non teñen nada que facer están plantexándolle problemas a equipos que se están xogando moito, como entrar nunha fase de ascenso. Agora vemos como Mario, como Cano, xogador sustituído, como entra Manu. Balón que busca a Manu. O sea, realmente poderíamos falar do ben que o fixo calquera dos xogadores do Boiro e non poderíamos destacar a ningún do Celta. No, eu decía, se recordas, o minuto 20 da primeira parte, que Borja Fernández estaba aparecendo moi pouco no partido, no centro do campo, que Borja Iglesias prácticamente tampouco tivera oportunidades durante toda esa primeira e esta segunda parte. Non hai ningún xogador do Celta no que podamos destacar, era o que decías ti, así como os do Boiro podemos destacar todo un equipo completo que xogaron moi compacto, que xogaron moito como equipo. Partidazo de moitos deles, non? De Juanpa, partidazo de Borja Llebra, partidazo de Rubén Rivera. Pero no caso do Celta é imposible de destacar a ningún. Fixo cambios Alejandro Menéndez, pero 2 días un adestrador casi pensa que, bueno, que é difícil, non? Cando ves que todo o equipo non está ben, non? Sí. Vamos ver esta situación de gol. Ollo esa acción de novo. Agora era Pedro Veda, o brasileiro, que tratou de rematar sobre a portería de Néstor Díaz. E habrá que confiar neste equipo nas súas posibilidades. Evidentemente xa todo un éxito entrar no playoff. Estábamos pendentes da posibilidade de quedar campeón. Veremos que fan os seus rivais, porque tamén teñen partidos moi complicados. E veremos se con iso o equipo de Alejandro Méndez de que conservar esa primeira praza do grupo. O balón que agora trataba de chegar Ichan, pero había fora de xogo. Non lle podemos decir absolutamente nada a este Celta B, que durante toda a temporada nos deu alegrías. E a situación de clasificarse para playoff a falta de 8 ou 9 partidos foi algo impresionante. Histórico, sen dúbida, sí. Histórico, impresionante. Entón hai partidos que saen, os equipos contrarios tamén xogan, os equipos contrarios tamén se están xogando moito. De ter un accidente que sexa agora e non no playoff. Por iso. Isto tamén lle vai servir para que se dean conta que as cousas non son fáciles en ningún momento, que lle quedan 3 partidos ainda moi importantes para conseguir esa primeira praza e que calquera equipo che pode poñer as cousas moi difíciles. Porque o que decimos sempre, esa é a grandeza do fútbol. Noutros deportes, cando xogas contra equipos que están descendidos, normalmente o que está máis arriba gaña, é difícil que se perda, pero un fútbol calquera equipo che plantexa problemas. 11 contra 11, 90 minutos é moi difícil. Pois un ex adestrador do Celta, do filial do Celta, que está sacando esta victoria importante agora en Barreiro. Balón agora en profundidade para Borja Iglesias, porque non vai chegar, porque está máis rápido outra vez Catú. Situación normal esas conduccións de Borja Fernández, ese pase de Borja Iglesias, eso remataría nunha ocasión moi clara de gol. Oxe, as cousas non saen. Ollo agora Borja Iglesias, disparo que nada voltou a petar en Catú, por lo que será saque de esquina. Séptimo saque de esquina. As cousas non van, non funcionan, non saen, non hai esa facilidade con que decía Alejandro Menéndez que este equipo parece que vuela en moitos momentos de partido, pois hoxe non foi así. Agora hai balón o traveseiro de Brais Méndez. Pois a mellor do partido para o Celta B con ese disparo desde el 11 de Brais, os 33 minutos desta segunda metade. Pero sí, prácticamente pois estáse a marchar a grande parte dos aficionados celestes, vendo xa que este marcador de 0-3 pois ten pouca solución. E sabendo que esta tarde, pois dentro de nada, xoga o primeiro equipo en Balaidos diante do Betis.
o que ten que ser unha festa, sen dúbida, despois do sucedido esta semana, dese paso histórico ás semifinais da Europa League. Hoxe non saen os pases, as distancias non se miden correctamente, os laterais non chegaron á liña de fondo prácticamente en ningún momento, non se conseguiu superar por banda con 2 contra 1 os laterais do Boiro. Os dianteiros do Boiro gañaron moitas veces a partida tanto a Lende como a Riera, cosa que non sucederá en toda a temporada. O Boiro foi un equipo extremadamente valiente que nunca se meteu atrás, sempre foi quen de buscar o Celta no seu campo. Aí hai un... Sí, un golpe que se levou, que levou aí Mateo. Un golpe que deixou a Mateo pois con sextos de dor, pero veremos e quen de estar xa restablecido, parece que sí, sen axuda das asistencias. Balón que vai tocar de novo aí Axel xogando en curto, ese balón nova entrada do Boiro e conseguiu o rexeitamento por parte da defensa do Celta. Pero tamén che digo que de perder, prefiro perder con Boiro en sección que está que non que fora do Caudal, por exemplo. Está claro, non? De perder, prefiro perder co equipo galego. Neste caso, o que se llevou ton a man é un equipo galego, non? Con este marcador, porque aí trata de sacar a Axel e porque, bueno, pois ten as súas opcións de salvación, desde logo con esta victoria. Con esta victoria o Boiro ponse, bueno, con opcións de non descender. Ten o partido co Pontevedra a semana que ven, que tamén é importantísimo, tremendo e dificilísimo. Tanto para Pontevedra como para Boiro, para estes equipos. Porque, bueno, porque o Pontevedra estáse xogando o playoff e máis coa victoria que está conseguindo a Ponferradina na mañá de hoxe. Porque agora mesmo pois a Ponferradina está con 53 puntos por 55 Pontevedra. Ten que xogar a Pontevedra esta tarde. No, Pontevedra non se pode despistar nin máis mínimo. Pontevedra xoga esta tarde co Coruso e veremos se é capaz de manter a vantaxe na clasificación, é dicir, de manter os 5 puntos sobre a Ponferradina. A ver cal é a atitude do Coruxo esta tarde. Imagino que Rafa Sáenz non deixará máis en un concepto que o Coruxo vais os brazos neste momento, con esa posible ainda que complicada clasificación para a Copa do Rei. Cuidado. Sacou aí a defensa do Celta B e a pelota que se marchou agora pola liña de fondo. Claro, que xa o descenso dos Somozas vai a carrexear que descende un equipo máis de terceira división, probablemente se non hai ascensos de terceira a segunda B, e iso provoca un efecto cascada en todas as categorías. E se descendese Somozas e Boiro, entón xa sería unha auténtica debacle para os equipos de terceira para baixo, porque hai un efecto cascada nos descensos de terceira, de preferente, de primeira regional, de segunda regional, que pode ser con 2 descensos de segunda B e non habendo ascensos de terceira división, pode ser pois moi complicado para todos os equipos modestos. Tamén haberá dos ascensos de terceira a segunda B. Hai que ver os ascensos de terceira a segunda B. Hai que ver cales son os 4 equipos que ao final se meten aí. Confiamos no Depor B, confiamos no noso queridísimo Bouzas. Cerceda é un clásico das fases de ascenso, a ver se xa por unha vez consegue ese ascenso. Balón de Ruggerri, era para Adrián, vai cortar esa pelota outra vez no medio campo. Non houve maneira o traballo de Mateo. O traballo de Mateo e o traballo de Borja hoxe foi Borja Llebra e Mateo, impresionante. Foi un partido no que superaron por completo o medio campo do Celta B. Non parece un partido dun equipo con problemas de descenso e o líder da categoría.
tendo en conta que entre un e outro, vou ver a clasificación agora, un ten 35 puntos, outro ten 77, polo tanto o Celta está a 42 puntos do Boiro, se non me confundo. Hai unha diferencia de 42 puntos. E fíxate que hoxe no campo esa diferencia non se demostrou en ningún momento. Estaba a 42 puntos. Estaba. Agora mesmo xa a 39. será 39. Non pode o Celta B permitir que se saque un saque de esquina e que o xogador do Boiro controle perfectamente, amortigue perfectamente, controle ese balón dentro da área sin ninguna oposición por parte dos xogadores do Celta. Eso pode indicar un pouco cal foi a actitude hoxe dos xogadores do Celta, actitude defensiva. Dicíamos sempre que o principal enemigo do Celta neste momento pode ser o propio Celta. Esa extrema confianza en sí mesmos e en non traballar os partidos desde o principio ata o final. Desde logo o Celta hoxe correu, o Celta traballou, pero quizáis ese grado de confianza, este resultado que lle vai poñer os pés no chan e dicirlle que os partidos son todos iguais, que todos hai que traballalos, que son 90 minutos de traballo constante, cosa que hoxe o Boiro sí está facendo. Ese tocaba era Manu Rodríguez o Moañés. Por certo, Manu Rodríguez foi un dos xogadores que hai un mes apartar a Freddy do equipo e que volve hoxe. Entra hoxe de novo despois de ese estar afastado por parte do adestrador de Freddy. Ese balón que chega a Juanpa, o balón que vai provocar o córner, primeiro saque de esquina do Boiro nesta segunda metade. O Moañés Manu Rodríguez, decíamos, que entrou como terceiro troco, pois que volve, e dicir que parece que hai pois sí, paz no vestiario, paz no caseta, todos hai o mesmo objetivo, unha boa situación, parece que incluso a situación económica vai mellorando. Bueno, pois se a iso lle engades estes 3 puntos, é como para soñar por parte do Boiro nunha salvación que hai nada parecía prácticamente imposible. Xeiros do Boiro que non pararon en todo o partido de animar o seu equipo con bombos, pois demais, que se van marchar moi cantando, moi felices en dúbida despois desta mañá vivida en Barreiro. Xa nos minutos finais do partido, minuto 42, e hai unha falta a favor do Boiro. Non creo que Juan Paz atreva a disparar desde aí, pero parece ser que sí. Abren a banda, buscando outra vez, balón atrás, tocando aí, pois buscando ese balón colgado directamente ás mans de Néstor Díaz. Moi ben Néstor aí. A mí me gustaría saber cantas veces Pedro Veda fixo unha presión na saída de Allende, cantas veces este xogador fixo esa presión á saída de conducción por parte do central do Celta, cantas veces o fixo ao longo da temporada, que era unha das cousas que se lle achacaba ao Boiro, que ás veces había un pouco de desidia por parte dos seus xogadores. En este caso, hoxe están todos totalmente metidos no partido. Digamos que no que queda de calendario, aparte dos partidos que sinalábamos para a tarde de hoxe e para mañá, Racing Santander Caudal e Burgos Cultural Leonesa, o Celta B viaxa ao campo da Arandina a próxima xornada. Neste caso un rival que sí que parece pois bastante asequible, xa non pola situación na táboa, que podríamos pensar que calquera que este abaixo, pero non, que Arandina está descendido prácticamente, entón pois Dille tío Pontevedra que Somozas tamén estaba descendido a semana pasada. Sí, pero e mira como lle complicou en principio parecería por esa situación un rival máis máis asequible, non? Asequible. Polo feito de que está
ahora mesmo pois descendido, non é? E sería tal. Pero, sen embargo, no resto de partidos, pois a Cultural Leonesa, a próxima xornada, recibe o Lealtad, mentres que o Racing de Santander viaxa o que para min é o partido máis complicado que lle queda, que é o co Guijuelo. Campo de Guijuelo, un campo complicado, sempre foi un campo... Sí, tamén o Celta B acaba a temporada ali, o último partido ali. O sea, penso que o Guijuelo aí podía ter moito que decidir. Cambio por parte do Celta, retira Salende, entra Robert. É dicir que veremos aínda que pasa, porque non é tan fácil que todos os equipos gañen, os tres de arriba gañen todo o que queda, eh? Según decía o míster da Leonesa unha vez que o Celta gañou ali, na rolda de prensa decía que se preparen os restos dos equipos porque nós non imos fallar, e eles iban fallar. De momento, a mí non me gustaría darlle razón a Rubén de la Barrera, pero... Bueno, pero sí que fallaron, ¿no? Sí que fallaron. Fallaron xa a semana seguinte, ¿no? A semana seguinte con empate, ¿no? Sí, empate en Pontevedra. En Pontevedra. O que al fallar xa fallaron. Agora poden non fallar no que queda, pero non é fácil evidentemente gañalo todo, esa xeira que lle levou o Celta B a estar aí de 8 vitorias consecutivas, pois é moi complicado manter ese ritmo, evidentemente. É dificilísimo, ademais nestes momentos no que se están xogando o que dicíamos, que todos os equipos están xogando algo, son moi poucos equipos os que están neste momento sen xogarse nada, e ademais todos os equipos teñen o seu orgullo, teñen a súa afición que está detrás, e polo tanto os finais de temporada son sempre moi complicados, onde se dan resultados que non se esperan. Dixo o colexiado que ia engadir 3 minutos, estamos con 46 e medio desta segunda metade. Bueno, José, vamos facendo xa ese resumo do que foi o partido. Espera que está atacando o Boiro, que ainda van ser capaces de meter. No. Xa está Robert aí. Nada, o que levamos dito ao longo da transmisión, un Boiro extremadamente activo, un Boiro moi metido no partido desde o primeiro minuto, un Boiro moi dominador, un Boiro que sabía que non podía deixar que o Celta fixese o seu xogo, un Boiro que se anticipou en todas as accións defensivas dos xogadores do Celta, un Celta que non tivo prácticamente ocasións ao longo do partido, un tiro de Brais que pegou no longueiro e pouco máis, e un Celta irrecoñecible no día de hoxe, pero que eu creo que é máis traballo defensivo por parte do Boiro que non pola atitude dos xogadores do Celta. Fíxate que estamos no minuto 48 e estamos xogando, o Boiro sigue xogando no campo do Celta, o Boiro sigue buscando ese cuarto gol, e en cambio en Celta que sí se ve que está cos brazos baixos e que xa saben que é unha derrota nun momento importante, unha derrota que lle pode supoñer moito porque é perder esa primeira posición, pero que seguiremos confiando neste Celta e seguiremos... Vaya quedar a última Borja Iglesias, pois non, nin esta, acabou aí, ademais había fora de xogo e acabou aí o partido. O dicíamos, un gran Boiro, un Celta que non foi recoñecible en todo o partido grazas ao traballo defensivo do Boiro. Nada, que o Boiro teña sorte nestes 3 partidos que lle quedan, que consiga permanencia nesta segunda B, e un Celta que ten que seguir traballando para acadar esa primeira posición que lle dá moitísimas posibilidades de ascenso á segunda división. Pois grazas a Xosé Valtierra, que estivo unha semana máis connosco aquí con Celta Media. Con isto imos despedir a transmisión, lembrando que a próxima semana o filial céltico medirase coa Garandina en campo Castelán, mentres que os boirenses recibirán no seu campo Pontevedra. Todo o equipo de Celta Media desesalles un feliz resto de domingo e confiamos en que podamos celebrar a partir das 4:15 todos xuntos en Balaídos un triunfo do primeiro equipo diante do Betis e celebrar tamén, como non, ese exitazo do paso a semifinais da Europa League tras ese éxito en Bélxica, en terras belgas, este pasado xoves. Con ese desexo despedímonos desde o campo de Barreiro. Quedan vendo as repeticións do que foron os goles do Boiro, deste Boiro de Freddy, que hoxe levou os 3 puntos de Barreiro. Desde aquí, isto foi todo, un saúdo e moi boas tardes.